O alxibe achado no castro de Viladonga responde ás preguntas de como se abastecían de auga os poboadores do lugar. No seu interior apareceron ósos e restos que aportarán tamén moita información sobre a súa forma de vida. Ademais, fará repensar as datas que se barallan arredor deste xacemento, xa que o alxibe é previo á muralla. Es un gran depósito de almacenamiento de agua de más de 150 metros cúbicos de capacidad, que probablemente estaría cubierto. Estamos a la espera de las dataciones de radiocarbono, pero por lo menos desde el aspecto constructivo lo que sí tenemos claro es que está construido antes de la muralla que se encuentra encima de él. O alxibe recollía a auga da chuvia e abastecíase dun manantial. O seu achádego foi unha sorpresa, xa que apareceu despois dun derrubamento. Este proyecto estaba encaminado más bien a los acondicionamientos, a la didáctica y a la seguridad del visitante. Y bueno, fue un poco sorpresa por eso, porque empezaron pronto los derrumbes de unos perfiles que estaban ya muy, muy castigados por el paso del tiempo, porque claro, esta zona ya había sido excavada hace 30 años y fue ahí donde se encontró. Tamén apareceron unhas escaleiras. As seguintes actuacións pasarán por consolidar estes achádegos, xa que algunhas zonas están moi danadas polo paso do tempo.